social, mas tamén ten que haber espazos adicados á cultura. En Barbadasa contamos coa Casa da Cultura Manuel María, unha casa que sufriu un profundo cambio de contidos e funcións nos dous últimos anos, e agora, coa inauguración deste espacio, vimos a complementar as infraestructuras culturais do Concello de Barbadasa, que para nós son igual de importantes para o desenvolvemento dunha sociedade como calquera outra infraestructura pública. Queremos, ademais, que o Museo da Gaita de Fole sexa un referente musical no noso concello e en toda a provincia de Ourense. Que sexa un espazo de actividades culturais, musicais, un espazo vivo onde realizar cursos, actividades e outros encontros relacionados sempre co mundo da música ou co mundo da cultura.